eh, boa tarde, boa tarde a todas e a todos. Eh, para a Fundación Xoseñera Vilas é, é unha honra volver aquí ao Ateneo, a este salón da Fundación. Eh, é unha honra volver despois da, da primeira ocasión na que aquí pudemos escoitar a, a, profesora Dolores Vilavedra. E agora volvemos con, con algo moi especial para nós, se hai algo especial para a Fundación Ira Vilas, é obviamente as memorias dun neno labrego, que agora como xa dixen na rola de prensa da semana pasada, pois a cada unha nova dimensión, porque entra no, no mundo visual, no mundo da, da ilustración gráfica, e eh, da man de Iri Aldegunde, a quen xa quero dar os parabéns dende aquí, que, que nos presentou esta proposta que para nós foi unha, unha sorpresa, unha ledicia, que, que Balbino por fin podemos poñerlle cara, ollos, e eh, o vemos en acción, eh, aquí a través da, da narrativa debuxada. Ademais, compre tamén salientar que Iria Aldegunde ven a, a, sumarse a unha serie de, de ilustradores que xa previamente lle puxeron cara e corpo a Balbino. Eu quero recordar simplemente a nomes da talla de, de Luís Seoane, de Isaac Díaz Pardo, Siro, Xaquín Marín, Xosé Bizoso, todos eles xa, xa lle puxeron, como dixen, corpo a, a Balbino. A parte de eh toda unha serie de ilustracións, debuxos, pinturas que están eh, que que están eh, exhibíndose nunha mostra permanente que hai na casa do Concello de Vila de Cruces. Bueno, a todos estes se suma agora Irialde Gunde, que ten o mérito de o doble mérito de ser adaptadora e ilustradora, é dicir por unha parte esa capacidade de síntese que soubo eh demostrar para recoller o libro de Memorias dun Nono Labrego, trasladalo a panda deseñada e, ademais, o talento que aquí demostra para ilustrar e para debuxar. Por tanto, eh, repito que é unha, é unha ledicia, é, un, é unha sorpresa é o feito de que de que Balbino e as memorias dun neno labrego xa non só se leen, sino que tamén se, se visualizan. E, como ben sabemos, cando lemos unha novela, eh, temos esa, esa, esa tendencia a visualizar, a ir poñendo imaxes o que estamos lendo, bueno, pois agora iso xa non lo dá Iria al de cada un de nós, por suposto, segue, segue podendo poñerlle imaxes ao que nos ofrece tamén Iria. Eh, por a miña parte, nada máis, de novo agradecer a, a presencia de todos vostedes hoxe aquí, do Ateneo que unha vez máis nos acolle, E tamén quero agradecer especialmente a, a Pilar San Pedro, compañeira, temos a sorte de que a compañeira nosa na na Fundación Xosé Neira Vilas, eh, como ben saben, incansable activista cultural, que tamén arrimou o ombreiro para facer posible esta esta presentación de hoxe. Sen máis, eh, gracias de novo eh, e e a palabra a Pilar. Gracias. gracias. Bueno, eu dentro o Ateneo de Santiago, que fago é dar vos a benvida a todas as persoas que nos acompañades e, eh, e bueno, xa sabemos por que estamos aquí, non? Eh, o que decía Fernando, poñerlle imaxes a, a, a adaptalo e poñerlle imaxes a Memorias dun Neno Labrego non é calquera cousa. Eh, estamos falando do libro máis lido, que se di máis lido e traducido da literatura galega. Por lo tanto, para o Ateneo é unha honra poder presentálo aquí e poder presentálo con todos e todas vos. Eu creo que ver unha presentación dun libro con todas, con todas as persoas que estades aquí realmente é algo que emociona. Non? Creo que Iria tamén debe estar moi emocionada porque isto veu que, que vou de madriña, así que moito máis ela. Pois eh, esta presentación tamén está forma parte, como decía Fernando, do convenio que tenga a, o Ateneo de Santiago coa Fundación Neira Vilas, polo que, como el comentou, xa se fixo algunha outra actividade, unha conferencia de, de Dolores Vilavedra, xustamente sobre Neira Vilas, e que agora eh, imos eh, continuando con, con estas actividades. Non? realmente Neira Vila sé moito máis que Memorias dun Neno Labrego, pero esta é a súa obra fulcral, é a que esa obra na que non só se viron e se ven reflectidos os galegos e galegas, labregos ou non, senón tamén todo o resto dos povos do mundo. Eu sempre lembro Alonso Montero o día do basamento de Neira Vilas, cando dixo do seu autor hoxe quedan orfos os deserdados do mundo, é dicir, non só os deserdados galegos, senón os do mundo. Non? a memoria dos ninguén, como dixo en algún momento, como se dixo tamén en algún momento, porque cada vez que alguén se sente un ninguén, alguén se sente tratado injustamente, alguén remoe os pensamentos e reflexiona sobre a realidade, pois pues aí estaba el vino, porque os sentimentos, como, como di Iria, son atemporais e a literatura é universal trata a morte o amor, a perda e a soidade, xustamente tal como aparecen refletidas neste, neste libro. Non? E só cando escribimos dende o local, chegamos ao universal. Por lo tanto, estamos donde temos que estar. Ademais, Memorias, como decía Fernando, ten moita vida alrededor, ¿no? porque él falaba de, de, de todo eso, de todos estos eh, ilustradores que, que lle puxeron imaxes, pero eu quería lembrar, por exemplo, o, a canción da Kenya, ¿no? unha canción dedicada a un libro, pero tamén quería lembrar o, o, as memorias, a memoria das memorias dun neno labrego, de Cándido Pazón, non? que parece ser que, que vos ides a topar. <laughs> pois moi ben. Eh, entón, este é un, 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 banto máis nese, nesa forma de colocar memorias onde, onde ten que estar. ¿no? E falando de, de, de novelas gráficas, claro, pues pois é certo que neste momento poden estar máis ou menos de moda e podemos ver como hum, hai unha serie de, de, de novelas que están pasando a novela gráfica e con un éxito tremendo. Non? Porque, por exemplo, Cartas de Inverno de Agustín Fernández Paz realizada por Antonio Seijas ou o derradeiro libro de Emma Olsen de Berta Dávila realizado por Pablo Pérez parado, etc. Etcétera, etcétera, etcétera. Outras veces fano entre o, o escritorio um, e o ilustrador, non como no caso do Paso do Noroeste, de Queipo e Primitivo, pero, bueno, eh, últimamente veredes que hai moitísima obra deste tipo e a mí o que me, o que me encanta é eh, pensar que Iria pensou nesto, non? Con adianta, adiantándose ao tempo. É dir, porque hai dous anos que estás traballando nesta obra. Por lo tanto, non é que ela dixera, home, isto está de moda, vamos a ir por aí, senón que realmente xa, xa estaba aí traballando niso e, e dándolle voltas. Iria se me llaba estar predestinada para este traballo, non? Unha moza dunha familia moi querida en Santiago e en Galicia, neta de Chaurrego. E eu sempre lebro unha foto dos dous, de, de, de Chao e de Iria, que nos sirviu para anunciar a homenaxe que lle fixéramos na Enxel Casal. E unha imaxe preciosa, porque se ve a Chao lendo nun libro e a Iria ao seu lado, pequerrechiña, pequerrechiña, lendo nun outro libro, non? Os dous libros están en galego, claramente. Pois ben, eh, esa imaxe xa o di todo, e fala do amor pola lectura, do amor polos libros, E nomear a familia é falar de valores, de identidade e de bo facer, como puido verse ao longo de 15 anos nos que o pai Luís Aldegunde levou a cabo o telexornal das letras co alumnado do CPI de Rois e con Roi, que non é non é que Roy e roi se rimen, é que que adro así, verdad? Pero eu recordo sempre a, a Roy peque rechiño tamén e aí traballando cos ilustres, cos, cos autores das letras galegas entrevistando a xente para falar deles, non? Pois ben, eh, está claro que as cousas non saen da nada. É dicir, hai un humus hai un humus familiar que produce, que fai, que iría este hoxe aquí con nós e que realmente nos, nos haga sentir verdadeira fachenda, non? Eso, unha familia que dá exemplo do mellor do país, que cando pensan na representación en Couceiro, por exemplo, porque sempre mercan ali os libros, ademais, máis dino así de claro, e que sempre mercamos ali, levan toda a vida axudándonos, entón, donde imos fazer a presentación senón en Couceiro? Non? E houve que convencelos para que viñeran aquí, porque en principio eles non querían moverse de Couceiro, ainda que houvera que subir, non sei cantas escaleiras, non? Pois ben, Eh, de, de ir, eu diría que eh, o que xa leste destos estos días na prensa que combina a licenciatura en filoloxía inglesa coa formación en banda deseñada en o garaxe hermético de Pontevedra onde foi premio fin de curso no ano 2022 e ten participado tamén en dous libros colectivos un eh, Florencio sobre Florencio Delgado Gurriarán no ano das letras no 2022 e outro Gaspariño 21 no 2023 ambos baixo a dirección de Kiko da Silva É dicir que ela, cando entrou no garaxe hermético, entrou a, a darlo todo. Non? non é que fora por ali de paso, xa de paso que, que, que me gusta dibuixar, pois paso por aquí e tal. E, e na foto da, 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 daqui da, da portada, vese, a min gustame moito, porque se ve ela aí no, no medio da na aldea tamén, non? aí representando a esa nena labrega, porque en algún momento ela tamén tamén exerceu, estivo ali cos seus avós e, polo tanto, se ve. E xa non dicir nada máis, eu dou a a palabra a, a Iria, eu... Eh, como non falamos, non temos tempo de falar, pois resulta que Fernando Máis eu eh, trabucamos a, as presentacións. Entón, eu pensei que, que falaba primeiro e iba a presentar a Fernando. <laughs> Pero xa vexo que non facía falta presentalo. Pero, bueno, de todos xeitos, eu lembro vos para xente que, que non, que non andedes tanto polo medio, pois que Fernando é un colaborador absoluto da, do Ateneo de Santiago, sí. El está con nós en Cine Educa, dentro do principio, está con nós no cine no premio de, tamén de, de Cine Educación, e, eh, e ademais eh, impartiu unha conferencia aquí sobre Carlos Velo. Por lo tanto, é eh, alguén que está na súa casa cando, cando está no Ateneo de Santiago. E Iria tamén está na súa casa, así que contanos o que ti queiras, vale? pois pues nada, comenzar primeiro por agradecer tanto a Fernando Redondo como a Pilar San Pedro eh estar aquí que me presentasen, apoiarme, o Ateneo por ceder o espazo e desde logo a todos vos tamén por vir a escoitar, eh que non é pouco apoiar. Entón, pois iso que quede dito antes de nada. Eh, sobre Memorias do Neno Labrego, eh sinto para aquel que xa escoitase algunhas entrevistas, vamos repetir un pouco eh, era un libro que eu mm, non é que tivese claro desde un primeiro momento que quixese facer. Foi unha idea eh, que foi xurdindo pouco a pouco. Eh, a primeira vez que a Lin tiña basicamente a idade de Balbino, eh, sentime moi, moi identificada con temas eh, de daquela, o que consideraba dun neno a esa soidade, eh o Manolito eu non tiña problemas de clases sociais, pero podese comparar cun eh un momento de case acoso, eh hoxendía acoso escolar. Eh ao mesmo tempo estaba esa parte da aldea que a min sempre me gustaba, como mencionaches antes, teño un irmán co que sempre andábamos eh, facendo cousas e aí tamén vía os personaxes de Lelo Balbino, sendo en todo caso Lelo porque o meu irmán sempre era o que argallaba cousas. eh, é maior tamén. Eh, entón, volvendo a ler con 20 anos a idade de Ladia, xa tamén dixen, uff, gustarlle un neno de 13, 14 anos, de pequena, dicía, ese amor prohibido, eh, oxala se realice mm, vou falar sen entrar en moito detalle por se hai persoas que non o leron ainda que eh, hai 60 anos que se fixe esa historia eh, así que bueno eh, e eh, despois com 20 anos dixen bueno, son, son, son perspectivas diferentes e eh, Pareceu-me moi curioso ese personaxe de Ladia. De pequena tamén, o meu personaxe favorito era Pachín. E eh, Hoxe en día non sabería dicir. Desde logo, o meu personaxe favorito de debuxar era o Manolito da rabia que lle tiña. Eu creo, eu creo que brilla en todas as escenas. Escena da pedrada, eu foi como das primeiras que debuxei, das primeiras que máis claro tiña. E, tamén no momento no que andaba a recoller máis influencias. Diría que neste libro eh, hai tres influencias básicas das que... Isto é un tema do que moitos autores non falan porque non consideran relevante e para quen teña curiosidade é bono dicir. Eh, Carlos Jiménez, autor de Paracuellos, eh, foi <coughs> elemental para min para saber a anatomía de nenos, o cal tamén é moi difícil de buscar se non queres meterte en problemas, mm, busca outras referencias. internet non é un bo lugar. Eh, Despois... Eh, tamén diría que debo bastante ao dúo de Vicente del Pellejero con libros como Cromáticas nos que fa unha, un uso da cor non narrativo que é o que uso ao longo do, libro na súa maior parte senón tamén emocional as primeiras páxinas van en azul non porque só so, so porque se porque sexa unha escena eh, nocturna senón porque ademais o protagonista, Balbino, non só están batendo nel os pais, neste caso o pai, físicamente, senón que é unha loita constante emocional eh, contra o pobre cativo, que non debemos esquecer que ten 11 anos. Eh, despois hai un autor americano, que como son moi boacos nomes, acordareme máis tarde, eh, autor dos fondos de da Vela Durminte, eh, que xa mencionarei por os fondos foi esencial pero de novo para ter referencias o mellor é informarte sobre os autores porque eles mesmos tiveron referencias entón mentre que este autor americano tivo referencias en libros ilustrados do medievo eu para facer certos tipos de plantas tamén intentei basearme neses eh, debuxos nessas pinturas ilustradas máis esquemáticas. E despois, para o que era todo o traballo de documentación, basicamente, a miña aldea, porque era o máis próximo a min, e quería ter un nivel de verosimilitude o máis eh, bo posible. Entón, desde o principio, fíxeme un mapa da miña aldea, de onde saía o sol, de onde, onde se poñía, para ter a luz sempre eh, ordenada, eh, despois empecé, empecé a engadir elementos que estarían en Vila de Cruces e en Grés, eh, un río cunha illa de por medio, eh, fixemos a miña familia máis seu unha excursión eh, de incógnito, que ti xa sabes, eh, a Casa Museo, ali aprendín un montón de tellas, ou, ou, ou seja, agora son experta en tellas, eh, igual que en moitas outras cousas que para mí non van ter máis uso, pero... Eh, porque claro, eu as primeiras casas que fixen eran lousados, pedras moi moi escuras iso é Lugo a miña aldea está en Lugo gres, non entón, aprender eh, na portada mesmo temos o exemplo hoxendía, eh, este neno estaría sobre alpacas. Non podía ser daquela. O tipo de madeira estaría nunha escala social eh, como a de Balbino, xa comida por eh, diferentes insectos. Eh, e, bueno, mesmo tamén en, en la lina, Casa do Patrón, moi recomendada. Eh, tiven moita inspiración, sobre todo, para as cociñas, porque mentres que na casa da aldea eh, nos ainda temos parte da cociña bella, co guindais, eh, todo iso, faltaba moita información. E eh, para facer un libro histórico é eh, absolutamente necesario eh, recoller un pouco de aquí, un pouco de alá, mesturalo, eh, informeime de como era a vida tamén a través do meu propio, os meus propios avós. A miña avó é curioso, non me sabía dicir tantos detalles de roupa, pero o meu avó acordábase de anécdotas que acabei poñendo ano no libro, como o pescozo eh, da camisa de Balbino, que o meu avó queixábase que era como un pescozo de cura, que parecía un cura, pero Manolito que xa... Eh, Bueno, non diríamos de clase alta, alta, pero para o que era aldea sim. xa ten un de pico, eh, son cores opostas, balbinos son cores ocre, marrón, que van cara a cores cálidas, porque queremos tamén estar da súa parte, Balbi, eh, o señorito frío, cadavérico, todo oposto. Eh, despois, un personaxe que me custou moito entender foi o pai de Balbino. Eh, creo que se nota nas páxinas despois da pedrada, nese silencio, nesa eh, reconciliación imposible e difícil que teñen, eh, porque era unha figura que eu non entendía, non, non conseguía entender por que tanta injustiza, por que tanto rencor... Eh, e tiven que falalo con moitas persoas para poder intentar poñerme na pel do pai, eh, unha persoa que non podía permitir que o seu fillo, facendo unha tolemia, eh, arruinase o que lle quedaba de familia. Eh, con respecto a como cheguei a esta adaptación, basicamente foi desde que tiven a idea, eh, puxeme a facer unhas páxinas de guión eh, foron a escena do Moinho foron as primeiras que fixen e tiven que refacer porque eh, tamén daquela como dicía o meu profesor de guión George, eran as memorias dun chino labrego dos ollos así que lle puxen eh, tiven que cambiar o personaxe moitas veces eh, quería facelo moreno pero non tanto como Lelo Eh, quería que Lelo fose como Este tipo de persoa urensana que se pode atopar moitas veces, eh, moi morena. Eh, xen, pois nada, eu teño meu lelo de ali. este balbino quería que fose unha persoa que se pudese mover ben, eh, porque ao hora de facer unha ilustración podes facer todo o que queiras. Eh, pero nun cómic tens que movelo, poñelo en diferentes posicións e que máis ou menos teña a mesma consistencia. Entón, repetir os personaxes moitas veces, e Balbino foi un dos máis difíciles. O principio tiña como referencia eh, os debuxos originais, de feito da, da novela original, de feito hai algún homenaxe, como eh, nunha escena na que están falando Lelo Balbino, eh, um, apertan mans dicindo, sairemos aquí. Eh, ese é unha das ilustracións que hai no capítulo Amigos. Tamén hai outras pequenas homenaxes agochadas eh, ao longo do libro. Na escena na que o se fala do Miguel, vese o pai de Balbino e a maixa de Balbino dase unha especie de aperta. Esa non era a idea original que tiña eu. A idea original era recrear a famosísima foto da emigración do pai collendo seu neno. Porén, eh, delitos de autor, e eh, non podía facelo. Entón, se o cambias un pouco de lado, intentas ver a homenaxe, para quen queira velo, eh, pero mm, a familia eh, do fotógrafo eh, está bastante desgustada con que se use en todas partes, así que, nada, o que fixen foi cambiarlo un pouco e facer pequenas homenaxes. Eh, eu diría que este é un libro moi especial para min, aparte porque é o primeiro que fago en solitario, máis longo, porque é un, un libro con moito sentimento para min. Eu creo que non hai vez que non o lera o texto original caendo algunha vagua, fose o capítulo de Pachín, o Rebusque, eh, incluso de Ladia. A Pedrada, iso sí, o quedaba moi, moi ben. Eu creo que todos. Eh, eh, intentei poñer todos os capítulos que me parecían máis importantes con respecto ao tema da soidade. Para facer unha adaptación sempre eh, priman o, a historia e un tema que queiras despois tratar. No meu caso foi a soidade. Eh, pero, por exemplo, un libro que recomendo moito para entender calquera tipo de adaptación é unha teoría de adaptación de Linda Hatchion, que explica que unha adaptación é como un palimpsesto, está sempre nunha comunicación intertextual co eh texto orixinal. Entón, sabía que iba a haber comparación, será inevitable, pero quería facer o meu. Entón, a miña forma de facer o meu era incluindo eh pequenos detalles da miña aldea, eh de cousas que me gustan, eh a profesora eu tiña moi claro que quería que fose unha persoa que tamén non, non fose aí eh, Marilyn Monroe, porque non me cadraba, ademais ten 20 anos. Eh, senón unha persoa dentro do común super guapa. E tive tamén moi claro desde o principio, tirando sobre todo de fotografías que atopaba eh, tanto en libros, enciclopedias, e despois xa o fui mudando máis a, ao meu estilo. Eh, pero si sí, moitos, moitos personaxes simplemente ian aparecendo. O xudeo tiven moitísimos problemas porque eh, estaba intentando con todas as miñas forzas facer un personaxe diferente aos do resto do libro eh, cando, menos mal que daquela ainda estaba no garaxe, cando acabei acabei facendo o estereotipo máis racista que eu na miña vida, o sea, non querendo, eu non sabía os estereotipos dos xudeus, entón tiveno que cambiar un montón, porque de repente fun, eh, o meu profesor que coa Silva miroume, eh, pero sabe, sabes que todo isto é... é o que está mal, non? Entón, fomos a buscar, tiven que informarme sobre un montón de estereotipos racistas, eh, cambiálo, eh, de feito, é calvo porque xa non podía con ningún acorde pelo, eu estaba farta, eh, entereime dun estereotipo racista máis que é que sempre van vestidos de verde porque o diñeiro e eu dixen, non, el vai de verde porque lle gusta a natureza e un home eh, lido eu queria poñerlle gafas porque tamén pensaba que era unha persoa educada, as gafas é un estereotipo hai que ter moito cuidado con iso e informarse moi ben entón, eu espero non meter a pata, sobre todo con el é o que podía é o que podía dentro do que moverse con personaxes galegos eh, que pode ser eh, tamén con Padriño era un personaxe que me gustaba pero non me chamaba atención demasiado pequena e eh, tiña moi moi clara a súa constitución eu quería un home como se di eh, como un mente fuerte eh, Entón, pois nada, mm, polo menos conseguí intelo, eh, tamén como unha pequena homenaxe, eh, a Carlos Casares, que me parecía apto, ademais, eh, para editora Galaxia, eh, tamén te ven o oh, meu primeiro encontro con el no Instituto, con Vento Ferido. Eh, Eh, con outros personaxes sí que o tive moito máis difícil. Quería facer unha cousa parecida a, eh, tomando unha licencia moi grande porque non quero compararme, eh, Jesucristo con ben -Hur de non amosar o Señor casa ata final, cando se amosa en unha imaxe escaneada para deformálo como un monstro. Non quería ensinarlle demasiado a cara porque penso que é máis terrorífico se non o sabes. É como unha presenta que coñeces, que está, que, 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 informa a vida dos personaxes, pero ata final non se amosa e non queríamos amosarlle tampouco demasiado a cara. Eh, E bueno, foi un libro co que aprendín moito, xa antes tiña moita conexión coa aldea, moitos dos traballos coñecíaos, pero, por exemplo, para un dos primeiros debuxos xa co estilo, fixaron a gadaña. Estenei o meu pai e meu irmán, que facían de consultores históricos. Iria, eh, a gadaña non acaba así. Eu fixo na memoria. E bueno, está pues, pouco as ervas. Iria, a gadaña ten dous paus para agarrar. Eu... Entón, pois pues, nada, ese debuxo xa non servía, pero queda aí bonito. E, eh, tamén decidín por iso incluílo nas gardas como un pequeno aceno a todas esas mm, correccións, eh, porque o mundo rural de hoxe é moi diferente do de antes. Eh, pero... <laughs> É unha bendición é, bueno, triste por parte é, dos meus avós que tivese unha vida é, de xente pobre, pero grazas a que o meu avó, pois, ás veces, tiña que dormir en riba do Anxar, que, para que non sepa, é unha morea de... É, bueno, unha madeira para queimar. eu pude informarme ben sobre como sería a vida de, de Balbino. Penso que aprendín moito, moito, tanto reconectando coa miña familia, mm, despois aprendendo a facer algúns dos traballos a man, e aprendín a podar xenial. E, e desde logo, un crecemento persoal no que é o, o elemento artístico, o departamento artístico, moi grande. e, e nada, só espero poder mellorar para a próxima. Non sei se tens alguna outra pregunta. A viaxe dentro de memorias, pero ten unha viaxe familiar, non? E a aldea, o mundo da aldea, o mundo rural. Si, sí, se me permitía escoller o teléfono un momento para acordarme do nome. A Ivander recomendo moito un artista infravalorado e un pouco esquecido hoxe en día. Sí, bueno, parabéns por o traballo feito. A mí me parece que vai a ter moito interés sobre todo para os, os rapaces, os xente que está eh en fin nos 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 institutos, nos centros para unhas edades entre a partir dos 8, 10 anos hasta os 14 ou 15, non? A min me parece que é un esforzo eh enorme que vemos efectivamente que levas 2 anos traballando en en elo e que vai a ser moi útil para para toda a para toda esa xuventude, non? Non sei se isto foi o que te plantexaches e te e te levou a a facer este traballo, este esforzo tan importante. Eh, graciñas eh, pola pregunta. Eh, eh, no mundo cómic usa un anglicismo, target, que é eh, cara, cara que público queres enfocar un unha historia. Eu enfoquei na paracativos, xa que Neira Vilas dicía que esta non era unha historia para cativos. Entón, eh, como sempre se lles mandaba na escola, e se sigue mandando, pensei que podía ser un achegamento visual a eh, un mundo esquecido, olvidado, moitas veces con eh, palabras en desuso, eh, o texto original hoxendía, sobre todo o, o que non está normativizado, pode resultar unha mm, lectura difícil, non só polos temas que eu compara un pouco tamén co libro do principiño que se pode reler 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 senón co propio vocabulario. Entón, con este libro quería resolver iso. Porén tamén me estiven atopando con persoas maiores que me están compartindo moitísimas anécdotas. Eh, había o tío dun eh dun amigo da familia que compart que compartiron anécdota da última vez que ese home, xabello aora eh vir a súa irma marchar para a emigración e non a volver a ver. Entón que cando viu esa imaxe, inmediatamente tivo unha reacción emocional moi forte. E a min gustaríame que houbese tamén unha conversación interxeracional, porque eu creo que é algo do que peca eh un pouco a nosa sociedade. Eh penso que todos eh poderíamos gañar moito de falar uns con outros e eh, pois poñer un pouco de lado a nosa idade, o noso trasfondo e, eh, e ideas. Hola, Iria. Bueno, está me ocorrendo a min que como non fixete este traballo cando o autor ainda estaba vivo. Así por <laughs> A ver. Eu seguía a coñecer a Neira Vilas, pero claro, mmm, daquela menos mal que non o fixen porque eh, non tería o entendemento de hoxendía en día nin as capacidades, pero sí que me gustaría poder eh, ter conversado con él, eh, poder consultarle e saber a súa opinión sobre o tema. Seguro que lle encantaba. Porque co que lle gustaba, a verdade, estar con, con, xente nova e ver o que como eles entendían as obras e tal. E, ademais, a mí encantame cando ti contas que leste esa obra con 11 anos, ¿no? e volveste a ler depois en, en secundaria, e te dicindo cousas distintas, eu ¿no? que sí, o sí, sí. que teñen os clásicos. No, bueno, ao fío desta de última pregunta, efectivamente, eh, iria ti conheciches a Pepe Neira Vilas, Compre dicir que el estaría encantado da vida de poder ter isto entre as mans. Eh, por suposto que lle tiña moito cariño, moito afecto ás súas memorias, ao seu balbino, aínda que tamén aproveitaba para decir que había outros moitos libros. Eh, sabedes que a obra de Neila Vila se está reeditando eh, toda a súa narrativa, e o que non é narrativa tamén, temos a sorte de que, de que está disponible en edicións novas e eh, disponibles, por suposto, pero isto é, algo, isto é algo, algo diferente, algo novo, algo que ten unha relevancia que vai máis máis alado que coñecíamos ato de agora, non? Eh, gustaría me que xa que o mencionaches que nos falaras un pouco do, dos teus encontros, que non foi un só con, con Neira Vilas, me parece se non me contaches que sabes tamén que era un gran amigo do teu avó, Xosé Chaurrego, e do irmán do teu avó, Ramón. Uh -huh. Entón, bueno, hai, hai un vínculo de amizade e familiar que non sei ata que punto che condicionou ou ou ten algunha incidencia no traballo que fixaches finalmente eu creo que coñecer a persoa que escribiu eh, o libro, que tampouco foi o primeiro que lindel, o primeiro debe de ser eh, o cabaliño de buxo ou o espantario amigo, un do dos dous, eh, e este xa foi o terceiro. Eh, máis tarde tamén lería cartas a Lelo que me daba moita, daba moita pena revisitalo porque vía un balbino post-memorias Eh, era, era como volver a un trauma. Eh, pero eu acordome de que viñera ao meu colexo, pero antes fora á casa, cando ainda vivía Anísia. Anísia era unha muller super cálida, de paso. Eh, tamén recomendo moito a súa obra, a súa labor para os nenos, eh, a súa, o seu compromiso político. Eh, dito isto, e eh, pasando a Xosé eh, Neira Vilas, El era unha persoa sosegada, diría, moi tranquilo, falaba moi pausado e isto é desde a perspectiva dos recordos que teño eu dunha persoa de 11 anos. É, moi, moi alto, eu sempre de máis foncativa. E velo aí, falando como avó, intentando seguir esa conversación, pero había moitas palabras e moitos temas que eu ainda non comprendía. Entón, pois eu miraba arredor, de vez en cando, viaxe a librería, comparaba coa do meu avó, e é... Volví a eles eh, pero ainda así esa capacidade de adecuación que tiña él para referirse aos nenos e referirse aos adultos. É, é inusual é inusual. Eh, despois este legado tan bonito que deixou eh, xa en vida coa biblioteca que hai ali eh, para os nenos agora máis en desuso, porque tamén hai outras ferramentas como internet, pareceme tamén algo a recalcar da súa vida. Eh, ter un compromiso cos nenos, isto soa moi a logo político, e ter un compromiso co futuro, pero é verdade. Eh, se eu non tivese tido ese encontro, non sei se teria feito este libro xendía, porque teño moitos libros que me gustan, pero coñecer a este a esta figura, a este autor, saber que é unha persoa de carne e oso, soa extraño dicilo, pero coñecer a persoa detrás do que escoitas que é un escritor, eh, porque cada un ten os seus estereotipos, e aínda que o meu propio avó era escritor, era o meu avó, non era escritor para min. Eh, e gustoume gustoume moito poder escoitar tanto no colexo como na casa todas esas pequenas anécdotas que sempre ia contando e normalmente ia por diferentes taxentes ia un pouco polas ramas e para min gustaba moito Primeiro, feliz, parabéns polo libro eu vendo a calidade do libro e dos dibuixos e as imaxes pensei na posibilidade se si pensaxe iso, tedes en a veces facer unha película de animación como este, parece me... enseguida me vino a, mente facer unha película de animación que parece fantástica se unha película de animación do lugar galego Non se falou de tal cousa. Eh, eu gostaría encantada, eu gostaria moito o mundo da animación, eh, non me vou a negar, pero non, non se falou disso. É un mundo natural para min, para comunicarme, eh, sempre foi o debuxo e a escritura, o meu irmán tivo don da labia, eu non, eu sempre fun a, ir irmá reservada, eh, pero grazas a iso tamén temos hoxe en día pois, este cómic. Me vas a perdurar, pero teño una, una segunda pregunta que me que me que me roe que é a seguinte, decir, non é solo a ilustración, dixeches, uh -huh. sino que conversas tiveches que adaptar do texto inicial da novela para darlle sentido a esas a esa ilustración que ti faz, non? Es uh -huh. decir, tiveches que eh, inventar, reescribir, readaptar o texto para adaptalo a ilustración, como foi ese traballo? Eu intentei ser, intentei ser o máis fiel posible o texto original. Entón, a maior parte dos diálogos están sacados do libro, ainda que fosen descripcións, eh, nas en diálogo. Despois tamén houve un traballo de, ainda que xa había, eu collino xa desde a versión normativizada, de eh, cambiar certos termos por algúns que había no texto original, eh, cosas que non entran na Real Academia Galega, no dicionario. Entón, eh, armadanzas que non entra, eh, foi cambiado por argalleiros. E despois diría que hai unha única escena que eu amplío un pouco e me desvío, que unha na que Balbino e Lelo eh, fa unha paxareira. Entón, aí queríamos dar un pouco máis da relación que podían ter ambos e crear Po pues un pouco máis de vencello antes de tristemente a separación. Moi ben, puxe si non é ninguna pregunta, nada simplemente aplaudimos de por última.